Benvidos ao debate. Os textos que analizamos hoxe, que van dende as antigas profecías de Isaías ata as cartas do apóstolo Paulo, comparten un fío conductor. A esperanza na chegada dun Mesías que traerá unha era de paz e xustiza universais. É, sen dúbida, unha das ideas máis poderosas e perdurables da tradición xudeo-cristiá. Pero cando un lee estes textos con atención, de Isaías a Paulo, xorde unha pregunta casi de inmediato. De que tipo de cambio estamos a falar exactamente? É unha transformación que se nos impón, por así decirlo, dende fora, unha reordenación política e social dirixida por un gobernante divino que elimina o mal de raíz? Ou é máis ben unha revolución interior? Unha transformación profunda das conciencias, das relaciones humanas, que fai florecer esa paz? Eu persoalmente inclínome a pensar que os textos describen sobre todo unha intervención directa e soberana que establece unha nova orde mundial. Ambio, vexo que o núcleo desa promesa reside precisamente nese cambio do corazón humano. Argumentarei que a era mesiánica é fundamentalmente o resultado dunha transformación espiritual e relacional, onde a paz e a xustiza non son decretadas, senón que nacen da conversión persoal e da reconciliación comunitaria. Para min, o punto de partida é que non podemos ignorar a linguaxe de poder, de autoridade e de xuízo que impregna estes textos. Non son meras suxestóns ou invitacións á boa vontade. A ver, en Isaías, cando se describe a figura deste Mesías, a linguaxe é contundente. No capítulo 11, versículo 4, di: «Do bastón da súa palabra golpeará o país, do sopro dos seus beixos fará morrer o malvado». Esa imaxe do bastón da súa palabra é increíblemente forte. Naquel contexto, un bastón é un símbolo de autoridade, de pastor e de xuíz. A súa arma non é unha espada, é a súa propia palabra, que ten o poder de crear e destruir. Isto non é unha suxestón, é unha sentenza. O Salmo 71 reforza esta idea dun goberno pois tangible cando pide, que domine de mar a mar e do río ata os confins da terra. Isto non é influencia espiritual, é xeopolítica, é goberno. Mesmo a famosa utopía da paz na natureza, o lobo habitará co año, suxire un cambio tan radical na orde creada que só pode ser imposto por unha autoridade divina externa, non algo que se acade gradualmente pola boa bondade dos homes ou dos animais. E por se houvese dúbidas, a mensaxe de Xoán Bautista é un baño de realidade. A súa ameaza de que a machada se atopa xa na raíz das árbores e a promesa do que o que ven queimará a palla no lume que non se apaga. Apuntan a unha purga, a unha limpeza externa e definitiva. Entendo perfectamente por que esa linguaxe de poder chama tanto a atención e innegable que está aí, pero creo que se nos centramos só niso, perdemos o que os propios textos sinalan como un motor real de todo este cambio. A clave, para min, está na propia profecía de Isaías. Despois de describir toda esa paz, o profeta faise a pregunta fundamental: por que vai ocorrer todo isto? E a resposta está no versículo 9, porque o coñecemento do Señor encherá o país como as augas cobren o fondo do mar. A causa non é a forza, é o coñecemento, é unha revolución da conciencia, non do poder coercitivo. A paz é, por así decirlo, un efecto secundario da conexión con Deus. Fíxate nos dons que recibe este gobernante ideal: espírito de sabedoría e de discernimento, espírito de consello e de forza, espírito de coñecemento e de temor do Señor. Non son dons militares, son calidades morais e espirituais. A súa autoridade nace da súa sabedoría, non da súa capacidade para castigar. Na súa carta aos Romanos entende isto perfectamente e tradúceo a un mandato práctico. Di: «Acollédevos, pois, uns aos outros, como Cristo vos acolleu». A nova era constrúese na acollida mutua, na reconciliación entre grupos que antes estaban enfrentados, como os cristiáns de orixe xudía e pagán na súa comunidade. E volvendo a Xoán, a súa primeira palabra, a máis importante, é «convertédevos». A exixencia é producir un froito digno da conversión. O foco está na resposta persoal, na transformación interior como condición indispensable para que chegue o reino. Sí, pero esa xustiza interior que defendes, esa conversión persoal, non resolve a inxustiza estructural.
Cando Isaías di que o Mesías xulgará os pequeños con xustiza e pronunciarase en favor dos humildes, non está a falar de sentimentos nin de boas intencións. Está a falar de reequilibrar a balanza do poder social, de intervir nas estructuras que oprimen sistemáticamente os vulnerables. O comentario que manexamos suxere que a frase «facer morrer o malvado» pode entenderse como erradicar a maldade, sí, pero mediante unha acción contundente, casi como facer a guerra á inxustiza. É unha xustiza que se impón para corrixir un desequilibrio sistémico, non algo que simplemente aguarda que os opresores cambien de opinión por si mesmos. Aí é onde creo que as nosas interpretacións diverxen fundamentalmente, porque a xustiza que describen estes textos, especialmente o Salmo 71, é increíblemente persoal e relacional. Non fala de decretos abstractos dende un trono, di que o rei terá cuidado do feble e do pobre e salvará a vida do pobre. É unha acción directa, é baixar ao barro, é atender a persoa necesitada. Paulo, na súa comunidade de Roma, non pede que se redacte unha nova lei imperial, senón que exhorta aos romanos a estar de acordo os uns cos outros. A xustiza florece, como di o Salmo, cando as persoas cambian o seu xeito de tratarse mutuamente. A acollida mutua que pide Paulo é a praxe desa xustiza, a súa manifestación concreta e visible na vida diaria da comunidade. De acordo, a acción pode ser persoal na súa expresión, pero a escala que se promete é global. Como pode un rei ter cuidado de todos os pobres do mundo sen un sistema, sen unha estrutura de poder que o faga posible e sostible? A acción relacional que mencionas é, na miña opinión, o resultado dunha orde xusta que foi imposta previamente, non a súa causa. Non pode haber millóns de actos de xustiza personal sen unha autoridade central que garanta o espacio para que florezan. Ben, iso lévanos directamente á seguinte pregunta. Como se estende esta nova era? Como se fai universal? Eu sigo a pensar que o movimento é de atracción, non de imposición. Acción opcional, pero o Salmo fala dun dominio ata os confíns da terra. E Isaías di que o Mesías será erixido como un estandarte para os povos. Un estandarte na antigüedade non é só un símbolo bonito, é un símbolo militar, un punto de reunión para un exército ou un reino. As nacións non acoden por simple curiosidade, acoden porque recoñece unha nova autoridade mundial, un novo centro de poder. Eu non o vexo como un símbolo militar, senón como un faro. A xente busca a luz porque a necesita, non se somete a ela por forza. O propio texto de Isaías di que as nacións o buscarán. O verbo clave é buscar, non obedecer ou someterse. Buscan algo que ven como valioso, como unha fonte de sabedoría e paz. E Paulo é aínda máis clara cando di que os xentís glorifican a Deus pola súa misericordia. Home, a misericordia non se impón, ofrécese e acóllese. Lembremos a promesa original a Abraham, que é a semente de todo isto. Nel serán benditas todas as familias da terra. É unha bendición que se estende, que se comparte, non un imperio que conquista e asimila. O poder deste Mesías reside na súa capacidade de atraer, non de dominar. Pero unha bendición sen protección é frágil. Para que esa misericordia sexa unha realidade global e estable, necesita unha estructura de poder que a defenda da maldade e da injustiza, que, seamos realistas, non desaparecen só con boas intencións. Sin ese dominio universal que eu defendo, a atracción que describes sería rapidamente esmadado polos poderes deste mundo. A historia está chea de movementos pacifistas e idealistas que foron aniquilados. A promesa aquí é dunha paz duradeira, e iso require poder para garantila. Pero quizás o poder que a garante non un poder político ou militar, sino un poder espiritual que cambia os corazóns das persoas, facendo que a violencia e a opresión sexan, impensables dende dentro. E falando de esmagar a maldade, temos que volver á figura de Xoán Bautista. A súa mensaxe non ten nada de atracción suave ou de invitación opcional. É unha advertencia urxente e categórica. Cuando fala de que o Mesías bautizará en Espírito Santo e lume, ese lume non é unha metáfora cálida e reconfortante. Non. É un axente de purificación violento que separa o gran da palla de forma definitiva. A imaxe agrícola é potentísima e todo mundo a entendía. Limpará a súa eira e queimará a palla. Trátase dunha limpeza externa, drástica, realizada por unha autoridade superior que ten o poder e o dereito de facelo.
É unha purga do sistema para que só quede o que ten valor. Si entendo o poder desa imaxe do lume, de verdade que sí, é aterradora e fascinante ao mesmo tempo. Pero, cando o propio comentario sobre o texto de Mateo suxere que este xuízo é un tri que se fará non entre persoas, senón no interior de cada un de nós, obrígame a preguntarme, ese o lume non é algo que ven de fora para queimar a certas persoas consideradas malas, senón unha crise que acontece dentro de cada un de nós? Nese caso, o xuízo non sería unha sentenza entre bos e malos, senón unha loita interna que todos debemos afrontar. O lume queima a palla que todos levamos dentro, o noso egoísmo, os nosos medos, os nosos prexuizos, os nosos comportamentos estériles. É un proceso de purificación interior, radical e exigente, sí, pero persoal. O bautismo no espírito é unha inmersión nunha forza que te transforma desde dentro. Pero esa lectura individualiza demasiado a mensaxe. Non crees? A imaxe da eira é comunitaria por definición. Non é a túa eira persoal, é a súa eira, a do Mesías que representa o mundo ou polo menos a comunidade do pobo de Deus. A acción de limpar é del sobre o colectivo. Se fose só un proceso interno e persoal, por que a advertencia tan pública e urxente de Xoán aos fariseos e saduceos? Advírtelles dunha ira que ven, dun xuízo externo inminente que se lles aveciña como grupo. Non lles di, mirade no voso interior, dilles, fuxide do que está por chegar. Claro, porque a suma das transformacións individuais é o que transforma a comunidade. A advertencia é urxente, porque o momento do cambio é agora. A oportunidade para esa transformación está presente. A chamada inicial e fundamental de Xoán, a que marca todo o demais é convertédevos. A acción comeza no individuo. O lume pode ser precisamente esa crise existencial que forza a conversión, a experiencia límite que te obliga a decidir que é gran e que é palla na túa propia vida. Sen esa decisión persoal, non hai fruito digno de conversión, e sen fruito, como di o propio Xoán, a árbore cortada. O xuízo externo é a consecuencia de rexeitar a transformación interna. Ben, despois de todo isto, eu sigo convencido de que a esperanza fundamental que latexa nestes textos reside nunha intervención divina e soberana. Presentan un gobernante xusto que non só inspira un cambio, sino que o executa, establece a paz, impón a xustiza e purifica o mundo de forma activa, creando unha nova orde visible e tanxible para toda a humanidade. É unha esperanza nunha xustiza que non depende só da nosa fráxil e inconstante boa vontade, senón que está garantida por un poder superior que a fai realidade. Eu, pola miña parte, pois volvo ao meu punto de partida. O motor de todo este cambio é interno. Para min, o Mesías é o gran catalizador dun movemento de conversión persoal e de reconciliación comunitaria. O coñecemento do Señor do que fala Isaías e a acollida mutua que exixe Paulo son as forzas reais que xeran dende dentro cara a fora a paz e a xustiza universais que anuncian as profecías. A nova era non é un escenario imposto dende arriba, senón unha comunidade construída pacientemente dende abaixo. Está claro que os propios textos manteñen esta tensión viva. Falan de poder e de coñecemento, de xuízo externo e de conversión interna, de dominio universal e de acollida persoal. A verdade é que non ofrecen unha resposta sinxela. Sen unha xusticia externa que o protexa. E pola contra, como pode unha orde externa ser verdadeiramente xusta e liberadora sen un cambio real nos corazóns das persoas que habitan? Evidente que considerar estas perspectivas en diálogo non fai máis que iluminar a fonda complexidade da esperanza mesiánica e demostra que aínda hai moito máis que desentrañar neste material.